creo que a Unión Europea, para min, ao final é un tratado de libre comercio cun equipo de marketing e de publicidade boísimo, porque nos venderon unha película que nos creemos e que funcionou estupendamente. Incluso a esquerda adoptou dunha maneira totalmente acrítica, ahora todo iso se está esboroando, e entón creo que hai que cuestionar o marco, e hai que, eso non quere dicir un regreso Estado-Nación clásico.